Boas! Hoxe imos facer unha viaxe alucinante, unha que ocorre dentro de cada un de nós, todos os días. Imos seguir o rastro da comida dende que está no prato ata que chega ao máis fondo do noso corpo. Preparados? Pois imos aló! Parece unha pregunta sinxela, non si, pero a resposta lévanos a un dos sistemas máis enxeñosos e coordinados do corpo humano, porque xusto nese momento deixa de ser simplemente comida e convértese en combustible. E é que nese intre arranca unha auténtica odisea. Unha viaje por un labirinto interno de casi 9 metros, cheo de química, de forzas mecánicas, todo deseñado cun único propósito: transformar ese alimento en pura vida. Pero a ver, antes de meternos a ver todo o percorrido hai que entender o máis básico. Por qué? Cal é o obxectivo final de toda esta operación tan complexa? Pois a resposta, aínda que sinxela, é vital: a nutrición. A nutrición. Esa é a clave de todo o sistema. Non comemos só por prazer, no. Comemos para obter a enerxía que move cada pensamento e tamén os ladrillos moleculares que construen e reparan cada recuncho do corpo. É a misión de mantemento máis fundamental que existe. E aquí é onde entra en escena o aparello dixestivo. Pero ollo, que non traballa só. Como se ve aquí, isto é un traballo en equipo. El recolle a materia prima, pero o sistema respiratorio ten que traer o oxíxeno. Despois, o circulatorio fai de repartidor de luxo, levando todo a todas partes e recollendo o lixo, do que xa se encarga o sistema excretor. Unha fábrica biolóxica perfectamente coordinada. Moi ben, xa sabemos o porqué. Agora toca coñecer o quen. Quen son os protagonistas desta historia? Os encargados de levar a cabo esta transformación? Pois aquí temos o reparto principal. Pensemos que hai dos grandes grupos. Por un lado, o tubo digestivo, que é o camiño en sí, a estrada por a que viaxa a comida, boca, estómago, intestinos, e por outro, uns axudantes clave, as glándulas, que son as que fabrican as ferramentas químicas para todo o proceso. Entón, para que quede claro, o tubo digestivo é a autoestrada, o percorrido, e as glándulas, pois son como as estacións de servizo, que van achegando os produtos químicos e os operarios especializados para ir desmontando a comida. Unha división do traballo perfecta. E cales son esas ferramentas casi máxicas? Os enzimas. Imaginemos que son como unas tesouras moleculares de altísima precisión. Unas, as amilases, só cortan carbohidratos. Outras, as peptidases, van a polas proteínas. E as lipases, as grasas. Cada unha ten unha tarefa moi específica e fana a unha velocidade de vértixe. Co equipo xa presentado é hora de poñer toda a maquinaria a funcionar. Imos seguir un bocado de comida dende o principio ata o final da súa viaxe. Esta viaxe ten, digamos, 4 etapas clave. Primeiro, a inxestión, que basicamente é comer. Despois, a dixestión, que é a fase de demolición tanto mecánica como química. Logo, a absorción, o momento crucial de recoller todos os materiais valiosos. E para rematar, a exxestión, que é eliminar todo o que non se pudo aproveitar. Arrancamos. Primeira parada, a boca. E ollo, que aquí non é só unha porta de entrada. Os dentes se esmagan e trituran, esa é a parte mecánica, pero a vez a saliva, coa súa amilase, xa está atacando químicamente os carbohidratos. Todo se mestura e forma o que se coñece como bolo alimenticio, que xa está listo para a seguinte etapa. O bolo baixa polo esófago e aterra na segunda parada, o estómago. E isto é como unha betonera biolóxica, de verdade. As súas paredes musculosas non paran de moverse e amasar mentres o bañan todo en zumes gástricos. Estes zumes levan ácido clorhídrico, que é superpotente, e unha enzima, a pepsina, que empeza a desmontar as proteínas. O resultado de todo isto, unha pasta ácida chamada quimo. E agora sí que chegamos ao meollo da cuestión, o evento principal de toda a dixestión, o intestino delgado. Aquí, ese quimo ácido que viña do estómago recibe uns reforzos clave. O páncreas mandalle un cóctel de enzimas potentísimos e o fígado achega a bile, que funciona como un deterxente para disolver as grasas. É o gran final da descomposición química. E aquí vese perfectamente o resultado final de todo ese traballo. As proteínas, que son como longos colares de perlas, quedan finalmente separadas nas súas perlas individuais, que son os aminoácidos. Os carbohidratos complexos redúcense aos seus azúcares máis sinxelos. O obxectivo está cumplido. Pasamos de moléculas enormes e complexas a pezas pequenas e listas para ser absorbidas. Despois de todo este traballo de demolición, chega por fin o momento da recompensa. Como fai o corpo para recoller todos eses nutrientes valiosos que tanto custou liberar? 7 metros. Sí, 7 metros.
Eso é o que pode chegar a medir o intestino delgado dunha persoa adulta, case como unha xirafa. E por que é tan longo? Pois a razón é simple. Nesta viaxe, máis longitude significa máis oportunidade. Máis superficie quere decir máis espazo e tempo para poder absorbelo todo. Pero a cousa non queda só na lonxitude. Se puidéramos ver o seu interior de preto, a parede non é lisa nin de broma. Está chea de pregamentos e de millóns de proxeccións microscópicas, as famosas vilosidades. Todo isto fai que a superficie de absorción sea xigantesca. Se o estirásemos por completo, podería cubrir unha pista de tenis. É unha obra mestra da enxeñería biolóxica para a máxima eficiencia. A viaxe está a piques de rematar. Chegamos á última parada, o intestino groso. A súa misión principal é, basicamente, reciclar. Absorbe a maior parte da auga que queda, ademais de algunhas vitaminas e sales minerais. E tamén é o fogar de billóns de bacterias amigas, a flora intestinal, que non só están aí de paso, senón que traballan para nós, producindo vitaminas esenciais. A isto lévanos a unha reflexión final. Centrámonos moito nos nosos órganos, pero a verdade é que esta viaxe non sería posible sen estes diminutos aliados bacterianos. Hoxe sábese que o seu papel vai moitísimo máis alá de producir vitaminas. Parece que inflúen no sistema inmunitario e ata no noso estado de ánimo. Que outros segredos gardará esta comunidade microscópica que vive dentro de nós? Aí queda a pregunta. Moitas grazas por acompañarnos.